construción feita na propia Fraga, en pedra, para recoller ali, cando hai a produción de castañas, recóllense os ourizos, acumúlanse no interior desa construción, que ten aproximadamente, neste caso é rectangular, hai nas redondas, hai nas máis cuadradas, é unha altura, un muro dun metro e pouco aproximadamente. Entón acumúlanse aí nese tempo e póñense como a fermentar, a madurar. Cúbrese cunha estrutura vegetal de felos, do que haxa a mão, de fel, de folla, de xesta, e deixase desde outubro, máis ou menos, cando se recolle os ourizos, ata esta época de xaneiro, aproximadamente. Entón, a parte externa da castaña do ourizo vai pudrindo. Nesta época viñan os donos, abrían un portelexo que ten na parte de diante, de madeira, e cañaban con sachos, con algo, con enciños, hacia fora. Entón, ali, a parte que xa iba medio podre, pois íbase deixando e apañábanse as castañas xa limpas para sacos. E daqui en sacos, como vedes, é unha zona de difícil acceso, empinada, subíanse á parte alta, que se chama ali o cargadoiro, que era onde cargaban en carros ou de outra maneira máis fácil para leválas á casa. E logo ali poñíanse a curar máis, normalmente, nos caínzos, con fume e tal, para que secaran ben. Desde a época romana, que foron os que trouxeron os castiñeiros, en fin, máis ou menos, parte deles, ata mediados do século XX. A mediados do século XX, talvez un poquinho antes, sí, a poboación destas zonas foi decaendo, o interese das castañas foi indo a menos porque ao haber xa a alternativa da pataca, a pataca sustituiu como alimento base a castaña. Entonces foise abandonando un pouco, porque era un traballo costoso, esta actividade. E quedan os vestixios desa época. Normalmente, cada propietario en cada finca, sobre todo se era un pouco grande, tiña unha currica. Eu creo que hai centos. Hai un patrimonio histórico etnográfico impresionante, a parte dos accesos, porque polas pendientes que ten, decía, como baixades aquí, con cordas, con arnés e tal. Había arneses antes, non. Entón, que facían? Como a xente era bastante inteligente xa daquela, pois, en vez de baixar pica abaixo, facían os carreiros en zigzag, e iban desde arriba hasta abaixo, o sea, con dificultade, pero sin problema. O sea, que eso. E logo hai outro patrimonio moi importante que é o dos muiños. Muiños, na zona de Taboada, que é unha zona tamén preciosa, hai un reo como este, e hai 6 ou 7 muiños en cascada, que vimos ali. É unha pena non recuperalos porque é un conxunto etnográfico precioso. Hai 6 ou 7 e ao final de todos unha planta da luz, porque era onde se empezou, máis reciente, será de finais do século pasado, do século XIX, primeiros do XX, pero a planta da luz que xa daba a luz ás casas da luz.